Yo pienso que sigue una línea muy asemejada a la anterior, en el sentido de que somos un trío de rock and roll que fae música rock, en términos generales, cantada na fala. Es verdad que de un disco a otro siempre se puede mejorar, siempre se pueden aprender, siempre se puede aprender dos errores que se tuvieron en el primer disco a la hora de producción, más que nada, ¿no? Pero la línea musical yo pienso que es muy asemejada, es rock and roll. Es rock and roll y no hay mucho más que decir que eso, ¿no? Que es rock and roll, pero el rock siempre puede englobar muchos estilos que están considerados dentro de la música popular contemporánea, rock and roll, pero también pop, o canciones con voces más melódicas, rock and roll, pero a veces ten pues un giro más hacia el soul o hacia el country folk, ¿no? Yo pienso que en general es un disco muy asomeñado y que sigue a línea del anterior. Y un disco feito pa divertirse, básicamente. Bueno, cantas cancións agrúpanse no CD, cantas vades interpretar no concerto. Son 12 cancións. El disco anterior tamén tía, A Máquina del Tempo tía 12 cancións. As que vamos a interpretar, sin un recuerdo mal, penso que son 16 o 17. Vai a haber máis cancións deste segundo disco, evidentemente, porque a súa presentación, pero tamén vai a haber 5 ou 6 cancións del anterior, e como non sempre femos algunha versión de grupos que nos gustan, pero traducidas a fala. E vai a haber, penso que vai a haber 2 versións e a lo mellor algunha sorpresía máis por aí, cantadas na fala, de cancións que non son nosas, pero que son versións, vamos. Creo recordar que cando se presentou o primeiro disco, presentábase como Bacotexo, como o primeiro grupo de rock en fala, non? Sí, lo que pasa que non é del todo certo, porque en realidad a finales dos anos 90 xa houve un grupo que se chamou Na Caridad, precisamente, Hermanos de la Herba Seca, que sacou 2 discos autoeditados e que en realidad constituí el acto pioneiro da música rock na fala. Nosotros non somos os primeiros que fain rock na fala. Somos grupos diferentes, eu admiro moito os Hermanos de la Herba Seca, Ángel Berriales e el Sou Llavor, que ten un estudio moi interesante, además. Pero a súa música é rock con letras máis hacia el humor, hacia el agro-rock, a lo mellor. El noso é un rock con letras de tinte máis urbano, máis interesado nas historias da ciudad, tal vez, ¿no? Pero bueno, non podemos decir que seamos nosotros os pioneiros del rock na fala. En realidad son os Hermanos de la Herba Seca. Bueno, estou pensando que vades actuar no Auditorio das Quintas, hai butacas, non sei como se comporta o público polo xeneral cando actuáis, se siguen as butacas, se levantan e ponense a bailar, non sei. Hombre, sería boa señal que se montase un bon bacotexo, nunca mellor dito, un bon xareo. Pero é verdade que o sitio condiciona un pouquinho, ¿no? Ver un concerto de rock no auditorio onde a xente está sentada é un pouco antinatural, porque el rock é desmelenarse, el rock é un pouco de salvaxismo, de caos, ¿no? Bueno, xa se verá lo que pasa. Muy bien. A ver lo que se puede hacer. Preséntase tamén, como dicíamos, el videoclip dun dos temas deste Homes Invisibles, Campos de Meiz. Que características ten? Bueno, el segundo videoclip que grabamos, xa grabamos el disco anterior, Na Máquina del Tempo, da canción Queimar el Cielo. Esta canción deste videoclip chamase Campos de Meiz e en realidad é unha canción moi vitalista que fala de disfrutar da vida, de non perder o tempo en pensar en tristezas e demás. Está grabado, de feito, no Concello del Franco, no camín que vai de Cambaredo a Pormenande, nos Meizales, en el camín costeiro que hai por esa zona, e bueno, conta con a participación de 3 nenos que fixeron de nosotros con os nosos instrumentos en diferentes momentos del vídeo. Eso penso que é a gracia que ten el vídeo, ¿no? Son 3 nenos caracterizados como nosotros, con as nosas roupas, con os nosos instrumentos, fendo de nosotros, porque en realidad a canción tamén fala un pouquín de volver á infancia, a inocencia da infancia, ¿no? Bueno, el vídeo pódese ver en internet, hai tempo, pero el estreno oficial vai ser con a proyección este día nel auditorio, antes del concerto. ¿El disco presentouse xa en algún sitio? No, el disco está na calle hai meses, pero por razóis laborales e vitales non se podo presentar antes. Entón esta vai ser a presentación oficial de Homes Invisibles. A entrada de Valdre, comentábamos. Sí, lo que pasa é que a entrada de Valdre, pero
non contábamos al decir isto que en realidad todos os actos que se fan no auditorio das Quintas da Caridad necesitan un pequeno apoio económico para manter el auditorio, para el mantenimiento del auditorio. Entonces vais a cobrar 1 euro por entrada. Nosotros non queremos cobrar nada por entrada, pero é habitual no Concello del Franco cobrar 1 euro por entrada en todos os actos que se fan allí. Bueno, podes decir que a entrada é 1 euro, entonces. Bueno, pues leva uns meses editado este disco. Como foi? Non sei se hubo venda xa ou... Bueno, a estas alturas da vida vender non é a nosa prioridade, ¿no? Nosotros tuvemos moitos proyectos musicales a lo largo de moito tempo nos que sí, tal vez buscábamos vivir ou malvivir da música. Non é o caso de Bacotexo. Vender non é o noso objetivo. O noso objetivo é fer cancións, tocar, pasallo ben, ter unha válvula de escape, ¿no? Disfrutar un pouco del arte musical, e son tiradas de discos cantidades moi pequenas, ¿no? Véndense por o Occidente de Asturias. Pídenos tamén ás veces por correo discos para comprar del centro de Asturias, de xente que está moi metida en el mundo del asturiano e demás. Chama moito a atención el centro de Asturias que haxa grupos de rock na fala e que editen discos, entonces compran os discos, pero non podemos pretender ser un superventas, ¿no? Digo eu que dende que comezou Bacotexo en 2008 ten varios recoñecementos, incluso se incluíron cancións de Bacotexo en distintas recopilacións, como Concello de Cantares, aquí no Parque Histórico, ou Árboles de Inverno, unha canción que apareceu nel disco da Xunta pola defensa de la lingua asturiana, e lo que nos pasa, estou lendo. Eso beneficia vos, sin duda, para daros a coñecer no resto de Asturias, non? Sí, é un reconocemento, lo primeiro. Préstanos por eso, porque incluínos en discos onde hai xente xa moi consagrada, xente de diferentes estilos musicales dentro del rock e a música folk na asturiano, poder meter a cuña da fala é moi importante, además, ¿no? Ver que en el Occidente de Asturias están fendose cousas en el ámbito cultural, en el ámbito musical, e entonces préstanos por eso, porque un reconocimento a nosa música, pero tamén un reconocimento á cultura e a fala que temos aquí, ¿no? Bueno, o objetivo de Bacotexo non é vender, como decía Ricardo, pero tampouco perder. Tedes colaboracións para editar as tiradas de discos? Os nosos discos están editados en parte con unha axuda del Principado de Asturias, axudas que non sei se se van manter para estes próximos anos por culpa da crisis como en todos os ámbitos, ou non sei ben nestes momentos se se van recortar. Pues son axudas que se propoen para creación musical e literaria en asturiano e na fala. Entonces, el primeiro disco, A Máquina del Tempo, e este segundo, Homes Invisibles, conta con unha axuda del Principado de Asturias para creación musical na fala. En outra parte, pues, poñémosla nosotros con os cuartos que sacamos dos concertos, os cuartos que sacamos da venta del disco anterior, e despois temos súa axuda imprescindible da nosa discográfica, que a discográfica Boomerang Discos, unha discográfica que ten varias referencias musicales moi variadas, sobre todo de Asturias, unha xente con a que traballamos moi ben, Enrique Patricio de Boomerang Discos, e axúdanos tamén a que os discos podan ver a luz. ¿Cuántos componentes sois actualmente en Bacotexo? Os que éramos desde el empezo somos nada más tres, sí. Pero hacemos moito ruido. Bueno. Somos unha formación básica, clásica, de rock and roll. Batería, guitarra, baixo, el batería e el guitarra son además as voces das cancións. E con tres nada más en el escenario podemos montar un bon xareo. Muy ben. Teis previstas máis fechas para actuacións? Neste momento non, pero sí que temos pensado tocar todo o que se poda de aquí al verao, e xa estamos pensando en cancións novas, xa temos ideas para empezar a pensar un tercer disco. Bueno, pois de momento este sábado 15 ás 8 da tarde na Caridad. Eso é. Moitas gracias, Ricardo.